Este venres día 12 verá a luz outra das publicacións editadas pola Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica do Barbanzán, a serie dos episodios republicanos barbanzáns. Enrique Emanuel Fernández Sendón, Memoria, Palabra y Represión. Memoria, Palabra e Represión, que promueve la Comisión por a Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza dentro de su colección de episodios republicanos barbanzáns. Baixo o título Enrique Emanuel Fernández Sendón, Memoria, Palabra e Represión, este caderno aborda a traxectoria política e vital destes dous irmáns ribeirenses e da súa familia, fondamente marcada polo asesinato de Manuel. Sabedes que Manuel será detido o 27 de xullo, trasladado a Compostela e fusilado nesa famosa farsa de xuicio 29 de xaneiro do ano 37. E este acontecemento será vital para os dous irmáns, para Elvira, falaremos algo dela ahora, e para Enrique. E vai a marcar definitivamente a vida destes dous irmáns. Porque queremos citar tamén a Elvira, a irmá máis pequena, mestra aquí en Ribeira, que con un coraxe enorme loitou por salvar a vida de Manolo e tivo que vivir tamén a desmemoria de Enrique. Porque o Enrique Fernández Sendón que volta a Ribeira a principios dos 40 non ten nada que ver co Enrique anterior á Guerra Civil. Isto nos falará Fidel como psiquiatra. Ademais de Fidel Vidal, no acto de presentación participarán varios dos autores da publicación, como Xosé Luís Axeitos e Carlos Cima de Vila. Contamos coa presencia dun dos autores, o académico e investigador Xosé Luís Axeitos, unha das voces máis autorizadas da cultura galega contemporánea que ao longo da súa dilatada trayectoria desenvolveu unha intensa labor de investigación e recuperación da nosa historia cultural e humana. A súa obra permítenos coñecer mellor figuras fundamentais da nosa literatura e da nosa memoria colectiva. Non é a primeira vez que Axeitos se achega a figura de Enrique Fernández Sendón xunto ao Xío Bobillo, publicou en 1998 Enrique Fernández Sendón e Eliferson, Memoria e Antoloxía dun republicano galego, dunha obra que constituye un primeiro e imprescindible exercicio de recuperación da vida e do pensamento deste home. O libro que agora presentamos parte precisamente dese traballo pioneiro e amplía o foco cara á figura do seu irmán Manuel. Ademais de afondar na importancia destas dúas figuras destacadas da República, os asistentes recibirán un exemplar do libro como agasallo.